A Xunta vén de superar o obxectivo de vacinación da gripe na poboación infantil de 6 a 59 meses ou acadar a taxa do 60,37%, cando a taxa fixada para toda a campaña era do 60%. Na mesma data do ano 2023, a porcentaxe de vacinación da gripe nesta poboación era do 42,56% e ao final da campaña acadouse un 55%, cifra que nestes momentos xa foi superada en 5 puntos. A porcentaxe de vacinación na poboación infantil subiu en todas as idades. Por vez primeira na campaña deste ano, a Xunta está a proceder á vacinación contra a gripe na poboación infantil coa aplicación da intranasal a partir dos 24 meses. Outro dato significativo dos resultados que se están a acadar nesta campaña de vacinación dos virus propio do inverno é que o 80,25% das persoas maiores de 80 anos xa se vacinaron da gripe. De acordo ao cronograma establecido pola Dirección Xeral de Saúde Pública, a vacinación nos grandes recintos rematará o vindeiro 21 de decembro. Con todo, haberá excepcións a esa data. Por exemplo, no caso de Espourense, a vacinación neste espazo xa finalizou o 5 de decembro. Malia o peche dos grandes recintos, as persoas que así o desexen poderán vacinarse nos hospitais públicos ou continuar a campaña de vacinación nestes centros sanitarios.